Agora sí. Escoitas agora? Sí. Moi ben, pois nada, bo día a todos e a todas. Imos dar logo comezo a esta rolda de prensa para dar conta dos acordos do día de hoxe en Xunta de Goberno e logo poñerme vos ao dispor para calquer pregunta que teñades sobre estes acordos ou sobre, unha vez finalizado o tema da Xunta de Goberno, sobre outras cuestións de diferentes ámbitos. As primeiras propostas teñen que ver con propostas da área de Economía e Facenda, concesión a 95 familias de exencións en diversas tasas, tanto de saneamento, de protección de augas, suministro de auga, prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos, que son as exencións que se van practicando ao longo do ano de xeito regular e que afectan unhas 400 familias no Concello e teñen que ver co nivel de ingresos. Están reguladas en base ao IPREM. O que se aprobaron hoxe foron 95 exencións. Hai tamén un recoñecemento de obrigas e recoñecemento extrajudicial de crédito que afectan fundamentalmente unha falta de ferrovial por un custo dunha reposición de elementos e reparación de desperfectos na iluminación pública por accidentes, tamén unha factura no móvil polo renting de varios vehículos no período comprendido entre novembro e decembro de 2017 e varias facturas correspondentes a gastos executados nas últimas festas do Apóstolo. Hai tamén unha proposta da Conselleira Delegada de Desenvolvemento Económico relativa á solicitude dunha subvención á Xunta para a contratación de axentes de emprego e desenvolvemento local. O que se solicita son 28.500 euros. E iníciase de novo o que é o proceso de licitación do suministro dun tractor e de dúas desbrozadoras traseiras avanzadas que figuraban nos orzamentos participativos de 2017 con gasto de apertura de procedimento de adjudicación por un tipo de 120.000 euros. Este foron unha licitación que xa se fixera no seu momento, que foran recurridos os pregos e que hubo que reiniciar de novo e que, bueno, hoxe aprobouse o inicio da licitación por ese tipo, unha vez correxido as cuestións que figuraban nos pregos que foran motivo de recurso. Hai tamén un recoñecemento de obrigas do que foron as obras de reforma de cuberta e mellora de instalacións de iluminación do pabillón Monte dos Postes, que xa está executada. E logo hai unha serie de concesións de licencias. Hai dúas licencias, unha licencia para a ampliación dun local destinado á panadería en Verdía, dúas licencias para naves no polígono da Sionlla, tanto para unha nave para almacenamento, lugar e venda de sistemas de andamiaxe, como outra para a construción e venta de materiais de bricolaxe e ferraxería. Hai logo varias licencias de segregación. O punto 11, non sei se figura no resumo, pero foi eliminado por un defecto de forma, pero son todos licencias de segregación e parcelación no lugar de Rebordaus, en San Martiño de Arins e en San Pedro de Busto. Hai tamén a fixación definitiva do que fora no seu momento a expropiación do dereito de ocupación dunha edificación no recinto do Colexio Lamas de Abade. Sabedes que había unha reivindicación histórica respecto a un local que viña sendo ocupado por unhas persoas, que era o local da conserxería, e que o Concello iniciou un proceso de expropiación que rematou ca recuperación do espazo para o centro, que era unha reivindicación histórica, e o que o xurado de expropiaciones fixa o prezo definitivo da expropiación en 38.365 euros. Hai tamén a participación do Concello no programa de regeneración e renovación urbana do Plan Estatal de Fomento, o que ten que ver cos ARIS para o período 2017-2021. Ven sendo as peticións regulares de fondos, o que se fai unha petición
de 10 millóns de euros. Sabedes que estos son uns fondos para a rehabilitación de áreas determinadas na cidade, que xa están así designadas. Nas cidades temos en varias zonas ARIS, tanto na Pontepedriña como en Vite, no seu momento tamén en Vista Alegre, e o que se fai para o período 2017-2021 é únicamente unha solicitude de 10 millóns de euros que será de alguma maneira presentada tamén polo concelleiro Jorge Duarte a semana que ven en rolda de prensa. Dase conta das dúas sinaturas que se fixeron tanto ca Universidade de Santiago como ca da Coruña dentro do programa Smartiago. Sabedes que era un programa de captación de fondos europeos que se captaron máis de 4 millóns de euros e que se está a conveniar o desenvolvemento dese programa cas universidades para que fixen o coñecemento e traballen no desenvolvemento de proxectos piloto, porque este é un programa de compra pública innovadora vencellado ao tratamento dos residuos, a iluminación, e que o que busca é proxectos innovadores que nos permitan logo tamén como cidade poñelos en marcha, incluso poder exportalos a outras cidades. Dase conta da asinatura dese convenio. Logo hai varias propostas que entraron por urxencia, moitas delas son dar conta tamén da asinatura de convenios, o que se asinou ca Asociación Solidaria Galega co Pobo Saharaui para o programa Vacacións en Paz por 8.000 euros, o que se asinou para o funcionamento da Fundación Granel por 130.000 euros. Dase conta tamén da solicitude dunha subvención á Deputación de Coruña para ese programa piloto de implantación do que é o proxecto do espazo educativo de Lecer María Miramontes durante os anos 2018 e 2019. Solicítase financiamento para poder cofinanciar a posta en marcha do espazo. Rematouse e aprobouse a relación de pagamentos que faltaban das bolsas de comedor e de actividades extraescolares para os alumnados dos centros docentes. Faltaban por abonar os meses de maio e xuño, que xa foron, xa aprobouse a relación para poder ser abonados. Iniciouse tamén e aprobáronse as bases para o programa de vivenda baleira, de vivendas en alugueiro disponibles do Concello de Santiago, que tamén serán presentadas por Jorge Duarte, e hai un recoñecemento de obriga dunha factura de educación do que é o programa de inspección anual dos sistemas de protección contra incendios dos CIPs. Estos son todos os asuntos de Xunta de Goberno. Se tedes algunha dúbida sobre estos, pois preguntas, e se non, empezamos a preguntar de outro tipo de cuestións, e tamén dunha dación de contas, unha información que vos teño que dar hoxe respecto a unha solicitude que vamos a facer de entrevista co presidente da Xunta para o novo curso político. Pero antes empezamos cas preguntas de Xunta de Goberno, e se non, pois outras preguntas que teñades que facer ou que querades facer. O programa, a subvención esta dos alugueiros disponibles, a quen está destinada a convocatoria? Bueno, é unha axuda económica complementaria para un programa de alugueiro de vivendas baleiras, pero xa foi presentado no seu momento e como medidas complementarias para de alguma maneira dar axuda aos alugueiros a determinados perfiles. A semana que ven Jorge o presentará máis pormenorizadamente. A desbrozadora esta era a da polémica do verán, non? Quero dicir, aquí protestaban porque non estaba ainda adjudicada, se pedía... Sí, dentro dos orzamentos participativos, unha das cuestións que quedou pendente por cuestións non imputables os orzamentos participativos. De feito, nós popularmente no grupo de goberno esta desbrozadora chamamos a participativa. Dito isto, no seu momento sacouse unha licitación, un procedimento en tempo e forma que foi recurrido por varias empresas por entender que os pliegos presentaban unha serie de inconcrecións, e eso anulou o proceso de adjudicación, e o que se fixo foi correxir os pliegos e volver a iniciar a licitación, non? Eu creo que a maior parte dos compromisos dos orzamentos participativos vanse cumplindo. Evidentemente hai algúns que non son imputables aos orzamentos, senón ao propio procedimento administrativo da Casa, posibles recursos administrativos, e o que se fai é volver a lanzar a licitación, e para ter un tractor con desbrozadora que veña de alguma maneira a reforzar as políticas de desbroce do Concello.
e que saíra no seu momento nos orzamentos participativos do ano pasado, e por eso lle chamábamos a participativa popularmente. Todavía non a vimos, cando a vexamos incluso a podemos rotular así. Que proceso lleva? Quanto tempo tarda isto en apuntarse? A ver, unha licitación normalmente no Concello, entre o que é o proceso de licitación, sinatura de contrato e adxudicación, está tardando 3-4 meses, pero depende dos expedientes, vale? Hai expedientes ao mellor de moita entidade ou licitacións importantes que tardan máis, ou que hai recursos administrativos, e todo vai ben. Normalmente o procedimento soe ser 3-4 meses, co cal solamente nos poñeríamos a final de ano para a adxudicación da desbrozadora, que estaría en disponibilidade para a próxima campaña de primavera-verano do 19. Alguna cuestión máis respecto a isto? Outras preguntas? Contanos miedo da reunión con... Bueno, sí. Nada, hoxe imos a cursar unha petición formal de xuntanza co presidente da Xunta. Entendemos que a 9 meses de finalizar o mandato hai que facer de alguma maneira balance da relación institucional entre o Concello e a Xunta. A ninguén se escapa que é o último curso político da actual corporación e de alguma maneira hai que facer un repaso dos proxectos que xa están en marcha, dos que evidentemente dos executados xa non preocupan tanto, dos que están pendentes e tamén de novos horizontes. A última reunión foi no 2017, veuse mantendo basicamente unha reunión por ano. É certo que foi no primer trimestre do 17 recén iniciado naquel momento a legislatura en galega e nós entendemos que a hora de facer de alguma maneira a balance dos compromisos, ter unha visión conxunta tamén de diferentes áreas en materias de históricas, financiamento de capitalidade, infraestructuras que están en marcha, equipamentos, políticas sociais de saúde, o rural, medio ambiente, e logo sí que queremos, dentro do que son aquelas cuestións que xa viñeron sendo tratadas, moitas delas con éxito, outras aínda están en evolución, plantexar algunha proposta nova e necesaria para a cidade. Podo adiantarvos algunha porque vai ir unha relación cunha carta e hoxe mesmo nos poñeremos en contacto co gabinete do presidente, non? Para empezar, por exemplo, a nova situación que se está a dar ca depuradora, ca EDAR, non? Se hai un cambio de posición do goberno central que elimina a posibilidade de desenvolver o proxecto no Souto e focalizar as súas enerxías de maneira sintonizada co goberno municipal e ca maioría da corporación, independentemente dos contactos que teñamos con Augas de Galicia e que eu terei personalmente, entendemos que hai que informar directamente ao propio presidente da Xunta de cal é a situación e garantir, como así se ten expresado públicamente por Augas de Galicia, o compromiso da Xunta para dotarnos dunha infraestructura definitiva que solvente un problema estructural na cidade. Eu creo que hai que informar directamente pola entidade da obra ao propio presidente da Xunta. Hai outras cuestións, como pode ser un proxecto que estivemos traballando dende Deportes, que se coñece como proxecto da cidade da Raqueta, para o cal xa temos un anteproxecto elaborado, estamos no proceso de redactar o proxecto e buscando vías de financiamento. Sería na zona de San Lázaro, ao carón do campo de fútbol, ocuparía varias especialidades deportivas e o que queremos é de alguma maneira tamén presentar o anteproxecto e intentar arrincar un compromiso de financiamento para a construción do mesmo. Hai tamén un ofrecemento do Concello duns terrenos anexos ao hospital para cederllos á Xunta para a construción dun novo aparcadoiro, dun novo parking que se teñen expresado e que queremos reiterar como xesto tamén de boa vontade para que a Xunta saiba que si quere desenvolver un aparcadoiro dos problemas de estacionamento hai as parcelas municipais que xa puxemos a disposición deles e logo tamén o que ten que ver co compromiso da construción da residencia de maiores de Fontiñas. Aquí adiantarvos que nos agardamos que neste mes quede asinado o convenio que a Consellería de Benestar da Xunta
como sabedes, é un programa de construción de residencias maiores que lle corresponde unha a Santiago. O Concello ofertou unha serie de terrenos no barrio de Fontiñas. A Xunta enviou xa un borrador ao longo do Brán de convenio, introducironse unha serie de modificacións e asinarase con toda a seguridade neste mes de setembro o convenio. De alguma maneira, o que queremos tamén comentar na xuntanza é buscar ese compromiso orzamentario para desenvolver esa residencia e ese aumento de oferta de prazas en Santiago coa maior brevidade posible. Hai asuntos que non son novedosos e que teñen que ver con financiamento, infraestructuras, equipamentos, políticas sociais, saúde, rural, emprego, turismo, que formarán parte un pouco tamén da solicitude, e estas cousas son as cousas novedosas respecto a outras cuestións que xa se viñeron tratando ao longo da legislatura. Bueno, marcámoslo dentro da normalidade institucional, da cohabitación, da capital co goberno galego e dese espazo de consenso que a cidade demanda e non de disenso para sacar adiante proxectos da cidade. E hoxe mesmo cursaremos a petición co listado de cuestións e introducindo estes novos elementos que vos adianto agora. Para empezar o curso político con enerxía. Falando de curso político, non sei que habrá hoxe no reunido o Consello das Mareas e si en todo caso se vai establecer algún tipo de diálogo para que se hagan acordos nese sentido, se o hai, se a través de alguén vai estar ali que represente a mesa. Pois non teño resposta, quero decir, como sabedes, eu non formo parte do Consello e si que Compostela Aberta, e eu evidentemente como persoa que participa activamente en Compostela Aberta temos impulsado un proceso de diálogo ao longo destes meses que se chamou a famosa Mesa da Confluencia, que buscaba corresponsabilizar as partes e que eu creo que está a garantir, polo menos, unha cuestión fundamental dentro do espacio que é o diálogo e a corresponsabilidade. A ninguén se lle escapa que nese espazo de diálogo a actual dirección de Marea decidiu non participar. En ningún momento o espazo intentou sustituir o propio espazo de Marea, senón corresponsabilizar as partes, pedindo de alguma maneira que a dirección reflectira a pluralidade e solicitando tamén un adianto no proceso de convocatoria de escolla do novo Consello das Mareas, para que non colisione cos procesos electorais municipais. Bueno, até agora sí que detectouse un enrocamento respecto a estas peticións. Hoxe mellor pode haber sorpresas e serán ben valoradas, pero eu de pito niso non valgo moito. Pero se, como parece, hoxe a dirección de Marea propón que esa edición se xusto antes das festas de Nadal, que valoración? Parece día de fal? Nos o que indicamos no seu momento é canto antes se fixera o proceso mellor. O que xa se nos expresou que eso non vai acontecer. Se hai un adiantamento técnico, mellor será iso que nada. Pero, evidentemente, canto máis alonxe en os procesos de debate interno e de reconstrucción do espacio, de relanzamento do espazo dos procesos locais e municipais, é unha cuestión de sentido común pensar que é mellor. Non foi así valorado de momento ao longo destes meses pola dirección de Marea, máis que nese adianto técnico que é mellor que nada. Pero, sí que deu a sensación todos estes meses, además de intentar desacreditar o espacio de diálogo lanzado por Compostela Aberta, de un certo enrocamento respecto aos tempos e máis nada. Eu como observador dende fora, non como persoa participante, porque non estou no Consello das Mareas. A lo mejor el presidente de la Xunta decía que había estos puntos, que son los nuevos, pero sigue habiendo algunos ahí pendientes. Sí. Bueno, hai algúns quedando e outros que están en marcha, non? É dicir, nos facemos e por exemplo facemos valoración positiva dunha cuestión e que non é imputable ao goberno local na súa totalidade, senón ao conxunto das administracións e en moitos casos a Xunta. Non hai grandes debates da cidade que se levaban dando dende hai 15 anos ou 20 anos que é certo que están a desbloquearse. A Intermodal é un deles e aí estamos participando o Concello co Goberno Central e ca Xunta. Está en marcha a estación de autobuses, está en marcha a licitación do proxecto dos accesos,
o proxecto definitivo de intermodal está rematado e en breve se iniciará a licitación. Bueno, pois é un debate que levábamos falando na cidade hai moitos anos e xa está en marcha. A ampliación da P9 e a conexión ca Cidade da Cultura, que aí sí que afecta ao Goberno Central e a Xunta, e tamén aos barrios de Fontiñas e Sar, pues está executando. Hubo unha petición expresa ao presidente Feijóo ao longo desta legislatura de desbloquear a construción da variante de Aradas, que levábase falando dela dende 2006 e está en execución. Está orzamentado nos orzamentos do Estado a petición do Goberno Municipal e tamén da Xunta a construción do orbital nos recén aprobados orzamentos do Estado, non? E a última infraestructura que estaba pendente de desbloquearse, bueno, pues parece que estás a reorientar como é a de dar. En ese sentido, supoño que se fará un seguimento. Hai moitas outras cuestións, Marga. É dicir, eu teño aquí en estes momentos na relación da carta 32 asuntos, non? É dicir, pero estamos a falar das partidas de capitalidade, que sabedes que aí hai unha reclamación histórica do Concello de que a partida actual que baixou nos últimos anos e conxelouse nesta legislatura non é suficiente para atender os gastos de capitalidade. Cando falo de gastos de capitalidade falo de dispositivos de seguridade, de dispositivos de limpeza, das cuestións que todos e todas vemos no día, que hai estudios da Universidade de Santiago que falan de que deberá ser maior, e iso sempre é un motivo de achega. Sei cal é a posición do presidente Feijóo, que el prefire non aumentar esa partida e comprometer obras na cidade. Bueno, forma parte do diálogo que eu creo que haberá que seguir mantendo, a funcionalidade do consorcio, a cuestión da gobernanza do turismo e as propostas que se están lanzando tanto de regulación de pisos turísticos como a famosa tasa, que eu creo que chegaron para quedarse e aínda que non hubo receptividade en un primer momento, agora eu creo que bueno, a situación está a mudar e hai moitísimas cuestións, non? Non me las vou a decir, logo se tal vos facemos un paso da relación dos asuntos que se veñen tratando para que os teñades, porque senón vos teño aquí media hora. Estou vendo aquí equipamentos, políticas sociais, saúde, rural e medio ambiente. Comentei vos as novas, as outras son as clásicas, non? Hai o Parque Comarcal de Bombeiros, a Escola de Idiomas, a Facultade de Medicina, moitas cuestións hai aquí. O tema da vivienda, a construcción de vivienda pública en Santiago, que está parado desde hace uns anos. Pois sí. Parque de Vivendas do Instituto Galego tamén figura na relación. Aí tamén hai un disenso respecto a un acordo que se votou no seu momento e que nos non compartimos respecto á parcela de Xoán 23, que nos creemos que esa parcela nunca se tiña que ter cambiado a súa ubicación para facer vivenda pública e que foi un mal criterio entender que non se pode facer vivenda pública en unha zona sensible da cidade, porque por que non? Entonces aí sí que é certo que levamos a través da área de Jorge, bueno, pues con moita conversa e con moito disenso, pero nós o que non vamos a aceptar ese cambio que se fixo e esa renuncia a poder utilizar esa parcela para vivenda pública, non? Pero sí, hai unha serie de cuestiones que se van a tratar e que afectan. Estou vendo aquí moitas das cousas. Evidentemente, seguramente non todos os temas poden ser tratados na xuntanza, hai unha cuestión de economizar espazo e tempo, centraremos o que son prioritarios e outras cuestións esperamos tratalas entre as diferentes concellerías e os responsables do goberno galego. Non. Solicitarase no día de hoxe e falarase directamente co gabinete do presidente. De cara a esa reunión con el presidente de la Xunta, yo quería pedirle una valoración sobre unas palabras que hacía ayer Feijóo en la referencia a las ciudades gobernadas por las mareas, en concreto por Iñigo Ferrol, que asegura que va a hacer cambios en su gobierno ante la crisis que ha seguido por inestabilidad de esos gobiernos o por ineficiencia. Que preguntas me faz? Eu que quería manter un perfil institucional. Non, xa sabedes que eu movome mellor no perfil institucional na relación ca Xunta por unha cuestión de responsabilidade, e o perfil que menos me gusta o presidente cando adopta un perfil partidario preelectoral. Entón, este é un exemplo. Eu creo que o Partido Popular pode escoller os candidatos que mellor entenda para as cidades e iso redundará no beneficio das propias cidades, e eu sempre teño dito en Santiago que o feito de que as forzas políticas escollan os mellores candidatos só redunda no beneficio da cidade. Dito disto, xustificarse con este tipo de cuestiones parece máis unha estrategia electoral ou preelectoral que unha cuestión de realidade, non? Bueno, a veces
É certo que ao goberno costalle diferenciar o que son as responsabilidades institucionais do que son os procesos preelectorais, pero supoño que é unha liña difusa que non sempre teñen clara. Espera que non se traslade esta conversación con usted. Non, seguro que non se trasladará. Por la experiencia previa, nas xuntanzas falamos dos asuntos de cidade, non? Ademais, aquí xa no seu momento mandaron un conselleiro para salvar a cidade despois do desastre da anterior legislatura co Partido Popular e así lles foi. Alguna cuestión máis? Non? Ninguna pregunta máis? Perfecto. Bueno, pues te dou unha boa fin de semana. Seguida aí preservando esa boa...